Sí, a verdade que é un tanto incomprensible, non? Que nos tuveren así 5 meses, tanto a min como a miña compañeira castigados sin cobrar. E máis cando puñemos uns salarios cunha diferencia do que tiña o anterior alcalde de 8.000 euros. Pero bueno, a nosa dedicación estaba aí, nos estuvemos estes 5 meses no concello, traballando pola mañá, pola tarde, e ao final, bueno, non lles quedaba outra que aprobarnos unha dedicación, eso ao final tiña que caer polo seu propio peso. Pero bueno, foi complicado. Sí, somos conscientes de que non vai ser fácil, pero tamén sabemos que temos que ter talante, ter que negociar, ter que consensuar co resto dos partidos. Non nos están poñendo fácil, pero nos temos esa capacidade de dialogar e de chegar a acordos. Agora mesmo estamos pasando co plan único, que estamos mirando as obras que entendemos que eran mellores para o concello. É certo que non coincidimos en moitos aspectos, nos apostábamos máis por o saneamento do noso concello. Temos 15 parroquias das cales hai dúas que teñen saneamento, e parcial, non en todas. A nosa aposta era por dedicar pois, un 40% do presuposto ao saneamento, a mellorar o saneamento das nosas parroquias. Non temos ese apoio, pero bueno, todas as obras que se fagan ao final van ser boas pros veciños da Baña. Nos o que queremos é iso, mellorar o noso concello. Entón, non nos vamos encaprichar en facer obras. É certo que non vamos poder cumplir con o noso proxecto, co que viñamos marcado, co que lle habíamos dito aos nosos votantes, porque estamos moi, moi marcados, estamos nunha situación de minoría, e evidentemente pois, as outras forzas políticas impóñennos moitas veces pois, o que temos que facer, ainda que non coincida con nós, pero insisto no mismo. Ao final, o que vou para o concello, sean ideas dun partido, sean de outras, respetando as ideas de cada un deles, pero van ser boas para Baña, esa é a liña que temos que facer. 4 anos complicados, pero que temos que lidiar, temos que consensuar e mellorar o día a día dos nosos veciños. Eu a día de hoxe o que teño máis ganas de conseguir ali na Baña é sacar adiante o polígono industrial. Temos un par de empresas que xa falaron con nós, que queren asentarse na Baña, e iso daríanos un marco de estabilidade, de que a xente dali pois, quede no concello da Baña. Sin olvidarnos dos nosos maiores, un centro de día sería ideal. Claro que sí, ahora mismo, de feito, está proyectada unha residencia nova, privada, no noso concello, xa tuve en contacto con eles, e incluso falamos a posibilidade de facer nesa residencia privada un centro de día, en certa maneira, pois, ter o concello ali unhas plazas para poder esos maiores que temos nós, pois, reubicalos ali. Pero temos que apostar porque non marche a xente nova que temos no concello, que se estabilice no noso concello. A nosa aspiración sería que viñera xente para a Baña, porque estamos estratégicamente moi ben colocados, ao lado de Santiago, en 17 ou 18 minutos estás na capital de Galicia. A nosa aspiración sería eso, que viñera xente a vivir a Baña. Pero conformaríame con estes 4 anos de que non nos marchara a xente nova que temos. E a xente nova que, cando forma unha familia, cando se estabilicen, que queden na Baña, que queden a vivir na Baña, que non nos marchen dai. E para iso, eu creo que temos que darlle un golpe ao polígono industrial, que esa xente, un par de empresas aí, que aquela xente que quere montar unha pequena empresa, unha pyme, que teña un sitio onde montar no concello, porque estamos pasando que temos xente con iniciativa, pero que como non temos terreno industrial, pois marchan a montar a Negreira, a Santa Comba, e ao final, se montas a tua empresa en Negreira, en Santa Comba ou en Santiago, basta vivir ao final cerca de onde traballas, non? Entón, a nosa aposta vai ir un poquinho por aí, sin descuidar os nosos maiores, esa idea dese centro de día que falamos no seu día, pero intentar que non nos marche a población, que se nos queda xente na Baña. Eu penso que cando entras na Baña, xente que estuvo fora moitos anos, e regresa a Baña e di, jolín, está como estaba. Temos 98 km cuadrados e non temos unha librería onde comprar os libros para os rapaces do colexio. 98 km cuadrados e non temos unha mercería para comprar os pantalóns, uns zapatos, non? Ora mismo van a abrir un supermercado na Baña, algo que necesitábamos moito. Entón, claro, notase como que quedamos un pouquinho parados, non? Temos que dinamizar a Baña, temos que darlle futuro, que a xente teña un sitio onde poda ir facer a compra, onde unha vez que vai ao centro médico pois poda sacar unhas fotocopias, e poda... Eso é un dos proxectos que temos que facer. Recuperar ese tren, como ti ben dicías, que volvamos a situación actual. Eso sería fundamental. Sí, non cabe dúda. Mira, nos ahora mismo con Negreira xa temos mancomunado a recollida da basura, temos mancomunado un equipo de electricistas para o mantenimiento do alumeado e destas cousas, e ten que ir por aí. Un concello pequeno como nos, con un presuposto de 3 millóns e pico de euros, con 3.500 veciños, non podemos aspirar a ter servicios propios. A ver, aspirar podemos, pero non é lóxico. Hoxe en día non é lóxico. Temos que compartir, temos que adaptarnos. Hoxe en día con o concello de Negreira, con Ángel, un bo compañeiro, anteriormente tamén era un bo compañeiro
o que tiñan anteriormente en Negreira. Jorge tamén do noso partido, o socialista, con moi boa relación que teño cos dous, incluso con Negreira, que hai un compañeiro novo de Compromiso por Galicia que está estes dous anos, nos próximos estará un compañeiro do PSOE, con Valdedubra. De feito, facemos os obradoiros conxuntamente entre os catro concellos, Santa Comba, Negreira, Valdedubra. Ese é o futuro real. Cando non tes capacidade económica, tes que buscar alternativas. E a alternativa vai por servicios mancomunados, evidentemente. Esa é a nosa aspiración, dar servicios novos, sobre todo conciliación familiar. Mira, ahora, dende que entramos, pues, vamos a funcionar o servicio madrugadores no Colexio da Baña. O grupo escolar abría as clases ás 9:15 da mañán e había ese impasse onde os pais que teñen que entrar a traballar, non tiñan onde deixar os rapaces. Entón, temos aulas no colexio con 12 nenos, prácticamente son clases particulares. E, sin embargo, tiñemos ese hándica de que as novas generacións que traballan fora, que xa non se dedican ao sector primario, sino que están traballando noutros sectores, necesitaban pois, ese servicio para poder deixar os rapaces. Eso é o que queremos nos dotar de servicios para que, insisto no mismo, que a xente nova non nos marche do concello. Aumentar o horario do punto de atención á infancia, que solamente abre polas mañás. Nun futuro queremos abrirlo tamén unhas horas máis pola tarde para, sobre todo, facilitar a conciliación familiar. Facer eses campamentos de verano, como fixamos este ano, aumentando incluso o mes de setembro, esos 15 días que non había actividades, que os pais non tiñan de deixar os rapaces porque non hai colexio, pois tuvemos un campamento ampliado esos 15 días. É un pouquiño ir por esa línea, sobre todo dar esos servicios para que, insisto no mesmo, que a xente que non nos marche do concello. Temos un concello que é calidad de vida, pero faltanos esos servicios para que a xente quede a vivir no concello da Baña. Ti cando naces nun concello, tes certo apego ao teu, evidentemente. Tes os teus pais, os teus avós, as túas leiras, criaches ali, viviches ali. A xente, polo xeneral, se estás cómodo onde estás, non queres marchar onde estás. Ti podes marchar de vacacións pois a Camariñas, 15 días, un mes, ou virte a Santiago a estudiar cando estás na época universitaria, pero pois, se tes calidad de vida, se tes esos servicios que necesitas, ao final volves a donde eres. Eu creo que eso é o que temos que buscar, ese apego. Non podemos ter un concello onde veña xente preguntar por un terreno, se é urbano, se se pode urbanizar, como se está vindo xente que quere facer unha casa, porque ali os terrenos, ao final, pois son asequibles. E despois preguntan, se hai saneamento? Non hai saneamento. E hai auga? Non hai traída de auga. Ese é o problema, os servicios. Que non hai unha conexión de autobuses como ten Negreira, que ten cada hora Santiago. En A Baña, pois temos dous ou tres pola mañán e un ou dous pola tarde. Eso é o que temos que cambiar, esos servicios. Se apostamos por o saneamento, pola auga, por levar aos domicilios a auga, se apostamos por unhas mellores comunicacións, A Baña, que me desculpen os de Negreira, hai máis calidad de vida que en Negreira. É porque non podemos competir con esos, claro que sí, pero necesitamos esos servicios. Sin esos servicios non somos competitivos.